Se na pasada semana dende o Concello anunciaban a posta en funcionamento dos composteiros en San Brais e Eduardo Pondal, nesta semana dende o Concello falan do éxito desta iniciativa. As previsións para estes centros de compostaxe en Eduardo Pondal eran de 15 días. A sorpresa chegou ao Concello cando nun día xa se encheu o composteiro enteiro. Un dato que, segundo a concelleira de Servizos, avala o interese pola compostaxe e o medio ambiente na cidade. De 44 familias que asinaron o seu compromiso dende o Concello, estiman que con este resultado, entre 140 e 150 familias están formando parte deste sistema de recollida de residuos. Con este éxito, nesta zona da cidade, o Concello instalará dous ou tres composteiros máis no Gorgullón. Esta mañán, a primeira hora, foron as mestras composteras que van todos os días por ali a ver como estaba. Comprobouse que a calidad das aportacións é moi boa, a xente está separando moi ben os biorresiduos para aportar, pero que as aportacións son moi superiores ás previstas, sendo conscientes como éramos de que iba a aportar xente que non estuvera anotada. Pero, bueno, aún vai a unha velocidade moi superior. No centro, en San Brais, que se polas persoas que solicitaran íbamos colocar un centro de 6 módulos. Finalmente, en previsión de ampliación, puxemos un centro de compostaxe comunitario de 10 módulos e afortunadamente o fixemos porque hai moitísima máis xente aportando da que era previsible. Hai moita xente que voluntariamente se está chegando ali. Na zona de Eduardo Pondal decidirán as posibles novas ubicacións de novos composteiros na vindeira comisión de seguimento deste servizo. Pola súa banda, en San Brais, o composteiro comunitario puxose en funcionamento o pasado luns e, aínda que nunha primeira valoración falouse dun centro de 6 módulos, ao final instalouse un de 10, un espazo onde, segundo da Silva, non está cheo 100%, pero xa houbo que repoñer o estruturante.